poquito, o empezamos, como vean. Y bueno, en principio la sala se cerraba a las 8, pero bueno, parece que nos han garantizado que como ha habido esta pequeña confusión en cuanto al inicio del programa, pues tendremos más tiempo para que luego haya un coloquio que, dada la naturaleza del tema, pues yo creo que merecería la pena dedicar un tiempo al coloquio, ¿no? Entonces, ¿empezamos o cómo? Sí. Bueno, pues nada, yo lo único que quería decir en nombre de la Plataforma para la Defensa de la Sanidad Pública, Sanidad Pública de Vigo, y de la Asociación Galega para la Defensa de la Sanidad Pública, pues agradecer fundamentalmente el esfuerzo de Pablo Bahamonde, que bueno, yo creo que es un hombre conocido prácticamente por todos vosotros. Es una persona importante, muy importante en el desarrollo de la atención primaria en Galicia. Desde el principio estuvo vinculado a la Sociedad de Medicina de la Familia, de la que fue presidente. También estuvo vinculado al Colegio de Médicos de Coruña, de la que fue vicepresidente, y tuvo un papel muy relevante desde su vicepresidencia en el Colegio de Médicos en los posicionamientos en contra de las fundaciones sanitarias que protagonizó el Consejo Galego de Colegios de Médicos. Recordando un poco aquellos momentos en los que parecía que el neoliberalismo nos iba a imponer la gestión privada en los centros públicos, y Galicia fue en ese caso pionera, no solamente con las fundaciones sino con METER, y el posicionamiento del Consejo de Colegios de Médicos fue muy determinante en que al final esta aventura neoliberal y privatizadora fuera cerrada, y fuera cerrada también en el gobierno en el que Pablo Bahamonde fue el director general de Asistencia Sanitaria. También tenemos aquí algunos de los protagonistas. Está el presidente del Colegio de Médicos de Pontevedra, que de aquella fue Luis Campos, que de aquella era miembro del Consejo de Colegios de Médicos de Galicia. También tenemos a Isidro Vela, que tuvo un papel muy relevante desde la Consellería y desde la Junta de Galicia en la lucha y en la batalla contra la privatización. En fin, este libro, yo no voy a decir nada más, es un libro que ha sido un poco, digamos, inspirado por Pablo, que nos convocó a los autores a realizar el esfuerzo para hacer algo que había que hacer, que era relatar y analizar esta tremenda experiencia como ha sido el Hospital de Vigo. Así que agradeciendo a Pablo el esfuerzo tan enorme que ha hecho para poder dar a luz a este libro, que además tuvo dificultades porque inicialmente pues iba a tener otra editorial, y al final fue capaz de, contra viento y marea, que saliera justo antes de las movilizaciones del día 12, al que bueno, pues esperamos que contribuya. Nada más, gracias. Hola, boas tardes. Eu quería aproveitar este momento para darvos as gracias a todos por estar aquí na presentación deste libro, A comercialización da saúde, para, en poucas palabras, decir que a contribución do novo goberno galego do Partido Popular e de Núñez Feijóo a comercialización e mercantilización da sanidade galega, sendo, como di o libro, o paradigma a sanidade viguesa. Está claro que o objetivo de Feijóo sempre foi fundamental esencial a sanidade pública, porque a sanidade pública é o 40% aproximadamente do orzamento sanitario. É o objetivo, por suposto, non para defendela, sino para mercantilizala e privatizala. De feito, Farmaindustria fai eloxios moi fortes do noso presidente do goberno,
farmaindustria adora a Núñez Feijóo. Non é para menos, xa que Galicia é a segunda maior gasto farmacéutico público por habitante de todas as comunidades autónomas, e non só porque teñamos unha poboación envellecida, que tamén influe, non? Para ser sincero, sino porque somos medicamentos, gastamos casi máis de media de receta por habitante, de gasto por habitante de receitas, dos maiores de España, sendo un 9% máis de gasto o noso fármacos que a media de todas as comunidades autónomas, e un 13% máis, por exemplo, que é Andalucía. Si os fármacos que consumimos en Galicia foran de coste similar ao andaluz, aforraríamos 100 millóns de euros ao ano que podíamos ampliar Montecelo cada ano en Pontevedra ou facer o Hospital de Vigo en 3 ou 4 anos. Dos 3.030 millóns de euros que gastamos en atención especializada e atención primaria en Galicia, sin quitar o que gasta quitando que gasta servicios centrais, casi prácticamente un 50% xa se vai en privatización, un 49% se consume en Galicia en fármacos e concertos e canon do Hospital de Vigo. Digo, en fármacos e concertos, sendo menos do 41% en persoal. Pero se estos xa son datos escalofriantes, moito peor é o que pasa en Vigo. En Vigo, unha atención especializada consúmense 464 millóns de euros cada ano, dos que 266, é dicir, un 57%, 8 puntos máis que a media galega, consúmense en privatización, e 180 millóns de persoal, 3 puntos menos que a media galega. O peor de todo isto é que estes dous capítulos, consumos, consume prácticamente o 96,5% do gasto sanitario en Vigo, quedando únicamente un 4% para o funcionamento. Chegou o alcalde, vamos a decir unhas palabras. Bueno, tengo que disculparme personalmente porque en el correo que enviamos a la alcaldía para convocar y invitarle a la presentación del libro, aparecía a las 7:30. Tengo que reconocer que ha sido un error personal mío, cosa que asumo directamente. En fin, yo creo que el doble agradecimiento a Abel Caballero, alcalde de Vigo. Yo creo que la historia de la batalla contra la privatización de este hospital tiene un papel muy importante, la posición del Ayuntamiento de Vigo, donde desde el primer momento mostró su rechazo absoluto, un rechazo además que quedaba claro en que iba a pedir la reversibilidad al sistema público de este hospital y que desde el Ayuntamiento no se ha prestado ni se prestaría ningún tipo de apoyo a este cambio de modelo, porque el hospital inicial no iba a ser el hospital privado que luego ha sido. Yo creo que las movilizaciones que hemos tenido, que son importantísimas, yo creo que son probablemente las movilizaciones en defensa de la sanidad pública más importantes de toda España. Es verdad que en Madrid hubo mucha gente, pero si hacemos una valoración de la proporción de personas que se manifestaron en Galicia en defensa de la sanidad, en Galicia se manifestó la tercera parte de la ciudadanía del área de Vigo. Son 600.000 habitantes, me parece, y había más de 200.000 en la calle. Esto supone el triunfo de una alianza que hemos sabido establecer, una alianza entre los movimientos sociales, los movimientos profesionales y las representantes de los ciudadanos en las instituciones municipales, y también los representantes de los ciudadanos en el Parlamento de Galicia. Esa alianza entre la ciudadanía y entre los representantes de la misma en las instituciones es lo que nos va a permitir ganar esta batalla. Yo estoy convencido que con el apoyo
de la ciudadanía, con el apoyo de los partidos políticos y con el apoyo del Concello de Vigo, esta batalla la vamos a ganar. Muchas gracias al señor alcalde. Disculparme nuevamente porque es imperdonable el error que he cometido y bueno, pues seguimos con el acto y el alcalde cerrará el acto como si eso. Muchas gracias. Bueno, pois, como íbamos dicindo, únicamente quedaba para o funcionamento do día a día da atención especializada en Vigo, na área viguesa, un 4% dos orzamentos. Gas, auga, luz, comida, seguridade, informática, telefonía, material non sanitario, todo eso é difícil de manter, obras de todos os días, transportes pequenos, con esta pouca cantidade de cartos o que leva á quebra da sanidade viguesa. Dos 266 millóns que se van en privatización, sin contar as pequenas cousas que son tamén que se compran en empresas privadas, como privatización grosa, 150 millóns vanse en Canon e en Povisa. É demasiado o que se gasta no Hospital de Vigo en Povisa, é bastante insustentable, é todo solamente para que a sanidade de Vigo se teña futuro. Hai que facer dúas cousas: desprivatizar o Hospital Álvaro Cunqueiro, en eso andamos, a nivel europeo, xa se falará aquí, e finalizar o concerto singular con Povisa. É verdad que a conselleira anterior, vinculada tamén a Povisa, hai que decirlo, ampliou ese concerto, pero é un concerto certamente irregular, porque é un concerto que, ainda que ao mellor haya que mantelo os 7 anos ou 6 que falten, había que auditarlo, porque hai unha mezcla público-privada difícil de delimitar. Os 75 millóns de cargos públicos non sabemos en que se dedican os médicos, os medicamentos, todo van no mismo paquete de cargos públicos e hai demasiadas sospeitas de que aí poda haber empleo de cargos públicos en pacientes privados. Ademais, estes 75 millóns é demasiado caro para o servicio de Povisa, coas listas de espera tan grandes, e ademais limita o desenrolo do Hospital de Vigo, que debería de desprivatizarse, facerse público e ter os empleados máis contratos e máis de todo para ter o hospital que merece Vigo. Aparte de Feijóo, aparte de eso, tamén está privatizada a investigación biomédica, controlada por Johnson & Johnson, a alta tecnoloxía por Philips e agora se meteu Síndites, de forma que cada vez que fagamos unha investigación coa alta tecnoloxía, TAC, etc., na sanidade galega, teremos que agradecer de baixo a Fundación Amancio Ortega. Ademais, xa para o máis fastidiado foi a privatización do Laboratorio Central de Galicia. Sabedes que supuxo moita loita dos profesionais e da poboación en contra da privatización do laboratorio, porque o laboratorio son os datos sanitarios, o laboratorio é a base da investigación sanitaria, o laboratorio é esencial nun hospital. Este laboratorio non está, non sabemos onde está, o Laboratorio Central de Galicia, fixemos moitas movidas en contra da privatización e non sabemos onde está. Queremos que pode ser que este en Fátima, porque Lema e Bandín, que é o que levou o Laboratorio Central, meteuse en Vitas e fixo un laboratorio de 1000 metros cuadrados, demasiado grande para un hospital tan pequeno. É posible que aí, en Fátima, é onde se fagan determinacións moi importantes, públicos e privados, e o que supón de máis ruína económica, máis desprotección de datos e máis control de investigación máis privadas. Entonces, aparte de todo outro privatizado, outra cosa moi importante que hai que decir aquí é que se privatizou, está privatizada a historia clínica electrónica, pero ahora se privatizou tamén a historia social da xente galega. Na lei de acompañamiento dos orzamentos de 2016 se obrigase a que a historia clínica electrónica, cada persoa ten un número de historia clínica cos datos xenéticos
e sanitarios, e aparte tamén este estudio social, é dicir, se somos mulleres maltratadas, se somos nenos con problemas, se temos axudas na casa, etc. Todo iso é demasiada información da poboación galega e mans da empresa privada Indra e da multinacional IBM. E mentras a privatización da sanidade de Galicia e fundamentalmente da de Vigo leva aos cargos fundamentales públicos, a saúde da poboación non vai a mellor. Hai moitos datos que podíamos falar aquí, pero vamos a falar sobre todo, xa termino, de dous datos fundamentales. O cancro, non só en Galicia, sino en España, aumentou o cancro de mama un 58%, aumentou o cancro de próstata un 100%, está aumentando o cáncer de pulmón, sobre todo nas mulleres xóvenes, como vimos hoxe a mañá, non sei se ustedes na cadena SER, ni siquiera o goberno, neste caso de España, vai a reunión en contra o tabaquismo a nivel mundial. Entonces, para finalizar, porque non temos moito tempo, decir que a xestión de Feijóo da sanidade galega, o único que fixo foi pasar a investigación, o desenrolo, a innovación e os datos e todo o importante da nosa sanidade a más privadas e non hai programas de saúde, abandono da atención primaria e as cousas así non van ben. O único que se pode facer é intentar o novo goberno votar de outra maneira, que gane a izquierda e que se desprivatice o Hospital de Vigo e se devolvan para nós, para o sistema público, para os profesionais públicos, os datos e o control da sanidade. Nada máis. Boa tarde. Gracias ao Concello por axudarnos a organizar este acto, ao alcalde pola súa presencia, a todos os amigos e compañeiros por estar aquí. Eu aquí son un intruso. Eu levo 30 anos vivindo na Coruña e ademais son do Leco. Ui, que boa isto! Estou contento porque estamos salvados, pero podría non sentirme concernido, non sentirme aludido por o que está pasando en Vigo, por toda esta desfeita e toda esta crónica negra feita alrededor do hospital, pero sí me sinto aludido. Me sinto aludido porque o que pasa aquí, a lo grande, a lo bestia, é o que está pasando en Galicia, en cuestións ao mellor máis pequenas. Pero o proceso privatizador non é exclusivo de Vigo, é Galicia inteira, España inteira, e forma parte máis dun proceso global, dunha estrategia global que iniciaron os neoliberais a Thatcher no Reino Unido, aquele o informe Abril, que creo que do ano 90 xa impoñía unha estrategia privatizadora. En fin, o que pasa en Vigo non é exclusivo de Vigo, nos afecta a todos os galegos e nos afecta a todos os cidadáns. Eu, neste caso, aparte de vir do norte, aquí o único mérito que teño é o de que actuei de cronista, non de notario, porque os notarios cobran moitos cartos, pero fixen de cronista e fun recollendo documentos que me enviaban amigos, fun intentando facer un relato que fose lexible para presentalo en público. Os protagonistas desta historia sodes vos, a cidadanía, os membros de súa sanidade pública, os profesionais que non calan a pesar das ameazas e do intento de censura, todos os que estades aquí e que moitos de vos participades día a día na movilización en contra da privatización do hospital e pola posibilidade, loitando pola posibilidade de rescate, sodes os auténticos protagonistas e eu vos agradezo que me apoyades aquí. O libro, este libro así de color, non é o primeiro, é o terceiro dunha serie. O primeiro foi este, A Saúde como Negocio, que do ano 2012, o alcalde tamén participou na presentación. A continuación saiu un castelán, un que nos pediron como traducción, pero empezamos a traducir e 2 anos despois xa o que escribíramos no ano 2012 tanto fixeran as termitas roendo os sistemas sanitarios de dentro que o que fixéramos no 2012 no 2014 xa non tiña validez. Entón escribimos en castelán, pero escribimos un libro novo, diferente, que ten un prólogo moi xeneroso de Vicente Navarro. E agora nos pareceu pertinente sacar este outro
que non fala exclusivamente do Hospital de Vigo, pero sí utiliza o Hospital de Vigo como paradigma do que se está facendo na privatización en Galicia e en España. É un libro de combate, é un libro agradable, amable, de lectura fácil, xa vos aviso, podedelo mercar e intentadelo ler. Pero se non o queredes ler inteiro, eu vos diría que non deixedes de ler o capítulo que escribiu Luis Alores, que enmarca digamos, o entorno global no que se moven todas estas tramas para facerse cos orzamentos da sanidade pública e todas esas tramas que hai a nivel internacional e nacional e que actores están detrás. Aí despois fixemos, Manolo Baixeu, un informe que xa fixemos circular a finales de 2015, un informe dramático sobre a sanidade galega. Cando ves recollido en 4 ou 5 folios unha enumeración de todo o que levan feito neste tempo, realmente dá pánico. Bueno, e xa que o citei, direivos, por exemplo, así solo enumerando as externalizacións, chamanlle externalizacións ou privatización, pero é entregar a mans privadas a xestión dunha parcela do orzamento público. Que cousas foron privatizadas? O servicio de ambulancias, a historia clínica de anos, a plataforma electrónica, o teléfono de cita previa, o servicio de suministro e logística que lle entregaron a Severiano Gestión, se tivésemos máis tempo contaríamos a historia desta empresa, o mantemento dos equipos sanitarios, a xestión da limpeza e da enerxía, o servicio de catering dos hospitais. Sabedes en que mans está? Isto é moi curioso. O Grupo Norte é o que leva a limpeza e o servicio de catering foi adxudicado a un grupo de empresas que se chama Mediterráneo Arturo. Detrás de Mediterráneo está Inversións Portobelo, Banco de Santander, BBVA, Can Sabadell e Bankia. E Arturo Fernández é o vicepresidente da COE, imputado no caso Bankia, acusado de defraudar a Facenda, de pagar os seus traballadores en negro, de usar as tarxetas Black, e tamén apareceu o vino na televisión dormitando, botando unha siesta na casa do pequeño Nicolás. Non sei se vos ouvichedes, pero ese é o tipo de compañías que en mans de quen están as externalizacións e unha parte importantísima dos orzamentos públicos. Os servicios de protección radiolóxica, curiosamente, entreganlos á mesma empresa que fabrica os aparellos, a General Electric. A esterilización dos aparellos do instrumental médico e cirúrxico quixeron privatizar. Houve unha convocatoria que publicaron a nivel europeo, pero os xefes de servicio de medicina preventiva, aquí está Paco Vizoso que pode dar testimonio, puxeron de aproba a esa proposta e de momento está frenado en stand-by. Non quere dicir que a idea se lle fose da cabeza e que se sigan gobernando non sigan. Podría seguir, pero vedes que non é só o Hospital de Vigo. Hai multitude de parcelas que están externalizadas, están privatizadas, moitas delas con concesións a 10 ou a 20 anos, co cual o rescate e a recuperación para o dominio público pode ser bastante dificultoso e posiblemente caro. E todo isto o levan facendo nas comunidades onde gobernan xa desde antes de estar no goberno central. Desde antes de estar no goberno central, en Valencia, en Madrid e en Galicia, xa estaban traballando nesta estrategia de privatización. Cando chegan ao goberno central, aí é cando se plantan moi en serio a facer unha contrarreforma sanitaria en toda regla. Unha contrarreforma sanitaria que busca, por un lado, crear espacios de negocio para empresas e persoas afíns, e, por outro lado, hai unha base ideolóxica detrás, que é que os actuales gobernantes non creen na igualdade da cidadanía. Créense que pertencen a unha elite, a un grupo de privilexiados que deberían ter dereito a unha sanidade para ricos. O sea, a súa pretensión é volver a tempo atrás, cando os cidadáns non tiñan o acceso á sanidade e a atención sanitaria e a saúde como un dereito, senón como algo que se paga. Recuperaron, co Real Decreto 16 do ano 2012, recuperaron a figura do asegurado. Por lo tanto, xa deixamos de ter dereito á atención sanitaria como cidadáns. Teremos dereito en canto cotizantes, en canto que teñamos previamente pagado.
Por tanto, isto é un retroceso histórico tremendo. Isto é botar abaixo o que ganáramos ca Lei Xeral de Sanidade. No ano 86, Ernest Lluch, non sei se o alcalde coincidiu no Consello de Ministros, sí, pois Ernest Lluch fixo unha lei que é unha lei realmente clave na historia do estado do benestar e na historia da sanidade en España. Foi unha decisión política, porque en aquel momento non había xente na calle clamando por unha sanidade pública. Foi unha decisión política, un acto de decir pelexamos, traballamos por a conquista da democracia, por os dereitos laborais, por os dereitos sociais, por conseguir un estado de benestar e por construílo co recaudado. Vamos a ter unha fiscalidade potente e vamos a ter sanidade, educación, xusticia, dereitos sociais e dereito a unha xubilación. Todo iso se fixo en aquel momento que foi realmente un momento histórico e tuvemos o gran privilexio de poder vivilo, e todo isto están desmontando a sabiendas. Non son erros, non é a crise, non é a herdanza recibida, non, tiñano planificado. E este Real Decreto que vos citei o tiñan escrito cando na campaña electoral estaban dicindo todo o contrario. Ese Real Decreto tiñano probablemente elaborado na UPVC ou en algunha outra consultora e estaba escrito, porque foi publicado no BOE 3 meses despois de ter constituído o goberno. É imposible redactar un Real Decreto Lei deste calado, desa complexidade, en 3 meses. E non quero decir nada malo, pero daquela estaba de ministra Ana Mato. Por lo tanto, isto é unha estrategia perfectamente meditada, que ten un marco global internacional, e aquí ten actores desde a política e actores desde os grupos empresariais afíns que se lucran desta estrategia de concesión a mans privadas cada vez de máis parcelas da atención sanitaria. E temos que ser moi firmes, porque eu estou de acordo co que dixo Joan Benach, que é un experto en saúde pública catalán, que dixo que o dereito á atención sanitaria é unha das conquistas sociais máis importantes da segunda metade do século XX. Un ben público equiparable ao dereito ao voto, á educación ou a ter unha pensión. Eu suscribo ao 100% isto, e nos la están roubando, desde o propio poder político, están esquilmándonos un dereito que parecía consolidado e que nunca máis retrocederíamos ao tempo dos meus avós. Meu avó morreu sin ter nunca un seguro sanitario. Nunca. Porque traballou toda a vida de labrego e nunca pagou unha seguridade social, nunca tuvo dereito a unha atención sanitaria, nin tuvo dereito tampouco a unha pensión. E nos están retrocedendo a tempos históricos predemocráticos. Recordo tamén, intentarei explicalo, unha cita do meu amigo Carlos Varela, que foi fiscal superior de Galicia, que nun dos seus últimos discursos, o día da Constitución, que pronunciou aquí en Vigo, creo que tamén estaba en compañía do alcalde, enunciou en unha parte do seu discurso, que eu lle pedín que me mandase por escrito, o principio de prohibición do retroceso social. Eu non son xurista, non sei se debería explicar ben, pero iso quer decir que nos estados constitucionais e garantistas as autoridades públicas teñen a obriga de non retroceder socialmente, de que non haxa perda nos dereitos sanitarios, de educación, de protección, etc. Como moito, poden facer todo o posible por mellorar as prestacións que se dan, pero debería haber un sentido mandatario de obligación, de asumir a obligación plena de que non hai retroceso social, de que un goberno que sea incapaz por a súa actuación de manter os dereitos que a sociedade ten consolidados, o que ten que irse para casa e deixar que goberne outro. Pero non é así, porque estos teñen un argumentario ao revés, din que vivimos por encima das nosas posibilidades, din que a sanidade pública que temos que é insustentable, din que hai que separar a financiación da provisión de servicios, e ademais minten cando din que a xestión privada é mellor que a pública. Ese é o seu argumentario, ese é o seu relato, e nós temos que construir un relato alternativo. E o relato alternativo que intentamos explicar aquí, con datos, con cifras, con análisis que pretendemos que sexan sólidos, non, señores,
Non é esta sanidade insustentable, é unha das máis eficientes do noso entorno europeo, da que menos gasta do PIB e que mellores resultados consigue. Por lo tanto, isto se está facendo por unha ideoloxía política e por un afán de búsqueda de negocio. Temos que ser capaces de desenmascaralos e, por lo tanto, nesa línea argumental vai este libro que hoxe vos presentamos. Eu penso, teño a convicción de que ganaremos, todo é posible recuperar, mesmo o hospital, todas as concesións que se entregaron a mans privadas tamén poden ser rescatadas, non vai ser doado, pero evidentemente temos que ter a firme convicción política de que aquí nos están facendo nos están esquilmando o estado de benestar e temos que ser moi firmes para defendelo. Neste caso toca defender o Hospital de Vigo e procurar a súa recuperación, e unha vez que teñamos propiciado un cambio político, teremos que rescatar ou tentar rescatar todo o máis. Nada máis, gracias. Hola, boas tardes. Eu, en principio, quería referirme á propaganda descarada que está facendo a Xunta de Galicia, fundamentalmente o presidente da Xunta e o Consello de Sanidade, a propaganda que ten como objetivo desmontar a movilización de pasado mañá e futuras movilizacións. Quisiera logo recordar que cando nos levábamos 3 anos denunciando que había un cambio político con respecto ao novo Hospital de Vigo, o Hospital de Vigo que había sido consensuado por profesionais, por sindicatos, por a Universidade de Vigo e por distintas axentes sociales da comarca de Galicia. Estábamos denunciando o cambio de modelo, o cambio de política con respecto ao hospital. E despois de 3 anos pedíndolle ás novas conselleiras que houve en Galicia que viñeran a Vigo a explicar a realidade do novo Hospital de Vigo, fallóse exactamente 4 anos, un 10 de maio de 2012, os medios de comunicación se fan eco da visita da Serenta dos Sergas, Nieves Domínguez, a un acto con profesionales donde non foi capaz de responder a prácticamente ninguna das preguntas que fixeron os compañeros. Cousas como se o novo Hospital de Vigo iba a ter unidade de quemados, se o Hospital de Vigo iba a ter cirurxía da mão, se o Hospital de Vigo ou se a área sanitaria de Vigo iba a ter unha ou 2 portas de urgencias, etc. Pero sí que o total descargo que eu sabía foi capaz de atreverse a decir que as 1.465 camas que o anterior goberno había diseñado e decidido que iba a ter no Hospital de Vigo, un Hospital de Vigo que hai que recordar que iba a ter asistencia para toda a área sanitaria, para os 560.000 habitantes da comarca de Vigo, da área sanitaria de Vigo. Tuvo osadía de decir que iban a manter os quirófanos e todos os servicios que estaban proxectados. E non solamente eso, sino que ademais falou de reforzar o Hospital do Risueiro, recordar que o Hospital do Risueiro tiña como objetivo ser un hospital de vanguardia non só a nivel de Galicia, sino a nivel de todo o Estado, que iba a ser un hospital de referencia en oncología para toda a parte sur de Galicia, es decir, para a provincia de Pontevedra, para a provincia de Ourense, para Monforte, e realmente a realidade que ese día quería mostrar aos profesionales a seguiron esa gran mentira, a estuvieron mantendo hasta prácticamente que se celebraron as eleccións municipales do ano 2015. Despois, en suño, dixeron a verdade, ese hospital de 1.465 camas, as 400 e pico camas do Hospital do Risueiro, as 100 e pico camas, incluídos paliativos, do Hospital de Nicolás Peña, e que decía no mundo operativo e publicaba na súa página web que Vigo contaría con 2.000 camas, nos quedamos con 1.260 camas, es decir, con 8 camas máis das que tiñamos antes da construcción do Hospital de Vigo. Pero non solamente eso, sino que anunciaba tamén a bombo e platillo que non sabía o que ia pasar na torre do Hospital Xeral de Vigo. Non sabía, pero sí sabía que os anexos iban a contemplar un centro de alta resolución e que tendríamos tamén un centro de alta resolución no Morrazo. Bueno, todo eso está liquidado. Todo está liquidado. Temos 445 camas no Queiro, se reduciron as camas no Hospital Nicolás Peña, non vai unidade de paliativos no Nicolás Peña, se reduciron as camas no Hospital de Risueiro,
que está sendo desmantelado pouco a pouco, absolutamente desmantelado, non temos ni UCI, ni timorrea, e é prácticamente o funcionamiento de mínimos. E hai que alertar que, como decía Paulo Lamont, a ideoloxía e o negocio pode levar perfectamente a rematar o Hospital do Meixueiro, porque, evidentemente, se non hai Hospital do Meixueiro, hai un hospital o Álvaro Cunqueiro e hai servicios privatizados e hai empresas privadas que están desembarcando en Galicia como Quirón das empresas privadas. Por lo tanto, eu creo que sí, é normal, é válido, é necesario seguir mobilizándonos, pero non solamente seguir mobilizándonos o próximo día 12, que é necesario e imprescindible, sino seguir mobilizándonos no futuro. E non hai salida para a sanidade pública en Vigo, non hai salida para o Hospital Álvaro Cunqueiro, non hai salida para o Hospital do Meixueiro, se non é por rescate. Se non somos capaces de convencer as forzas sociales progresistas, que dicen que están convencidas, espero que estén convencidas, de que a única alternativa válida para Vigo é o rescate do Hospital Álvaro Cunqueiro. E rescatando o Hospital Álvaro Cunqueiro, vamos rescatar tamén o Hospital do Meixueiro, que está en grave peligro. Hoxe o Hospital do Meixueiro non xoga nin de 11 o papel que tiña que xogar. Por iso creo que a invitación que temos que trasladar a toda a ciudadanía é a seguir loitando o día 12, depois do día 12, porque o hospital en Vigo, porque a sanidade en Vigo sea un hospital, unha sanidade realmente pública. O que hoxe se gasta en Vigo, tanto no cano do Hospital Álvaro Cunqueiro como no cano de Bovisa, son 150 millóns de euros por ano. É unha auténtica barbaridade. E temos en Vigo as listas de espera non só máis altas de toda Galicia, sino probablemente de toda España. Estamos en unha situación de emergencia. En esta situación de emergencia, como me contaban antes algún profesional, atrévense a falar cos anestesistas de Vigo para decirle nada, a carta, iros si queredes todos de vacacións en agosto que non hai ningún problema. Non significa que en vez de aproveitar o verano para realmente reducir esa espera, o que están dicindo é que no verano en Vigo vamos probablemente a ter uns peches de camas e uns peches de quirófanos como nunca hubo nos últimos anos, e hubo bastante, e por lo tanto, eu nada máis que decir, invitar a que entre todos seamos capaces de convencer a ciudadanía todavía máis a que siga mobilizando, que o día 12 é importante, pero é importante o día 13, o día 14, e por suposto, tanto nas eleccións xerais como autonómicas, temos que convencer a maioría social de que moito é o seu voto e que haxa gobernos progresistas, aos cuales temos tamén que evitarles e obligarles a que exerzan, digamos, que poden exercer, que rescatar, en definitiva, o Hospital Álvaro Cunqueiro e demais, e toda a sanitaria para que teñamos en Vigo unha sanidade 100% pública. Sabes, desde a plataforma Só Sanidade Pública, o que temos que decir é que é posible que esta situación que se está describindo aquí mude, é posible cambiar esta situación de retroceso, de ataques y paliativos a sanidade pública por unha volta a un modelo de sanidade pública que é o modelo que defendemos desde a plataforma, que a plataforma Só Sanidade Pública é herdeira da plataforma en defensa da sanidade pública na área de Vigo, que ten máis de 25 anos de existencia e que despois de estar reclamando melloras para a sanidade pública da nosa área, chegamos á conclusión de que o que había que facer directamente, tal como está a situación, é defender a sanidade pública globalmente, e por eso desde a plataforma de Vigo propusemos que se creara esta plataforma de plataformas, que é a plataforma Só Sanidade Pública a nivel de toda a Galiza. Pois ben, a mensaxe que temos que dar, a mensaxe que me toca a min dar, é a mensaxe positiva. É posible recuperar o Hospital Álvaro Cunqueiro para a sanidade pública, é posible revertir a concesión, sabemos que é posible se vai adiante a demanda que se presentou diante da Unión Europea, sabemos que se esa demanda albisca alguna posibilidade de ilegalidade, será moito máis doado facelo, pero ainda que non sexa así, se hai unha decisión política, das autoridades competentes, é factible recuperar o Álvaro Cunqueiro sin un coste económico alto. Será sempre
millor recuperar o hospital que continuar pagando o canon e manter esta situación. Por lo tanto, é posible, pero tamén é posible recuperar o hospital do Meixoeiro. É posible que o Meixoeiro sobre o papel que te que xogar. Non só posible, sino que é necesario. Necesitamos que o Meixoeiro sobre o papel que te que xogar porque temos recursos escasos. O Arpato Cunqueiro nace xa limitado e con el solo non temos capacidade de atender o 100% da nosa cidadanía. Esa limitación tenemos que correxila, pero hoxe por hoxe o que temos é que poñer en valor o Hospital do Meixoeiro. E iso tamén é posible se hai unha decisión política de facelo. Tamén é posible manter para uso sanitario o anexo 1 que hoxe está en risco de ser entregado á Cidade da Xustiza para que faga un aparcamento. Nada menos que podemos perder un centro de alta resolución en instalacións que xa están feitas, que xa están dotadas e que costaron moitos cartos de todas e de todos. Non podemos permitir que o derruben para facer un aparcamento. Temos que seguir insistindo que ese anexo 1 ten que ser o centro de alta resolución de Vigo, igual que temos que insistir que no Morrazo se ten que facer un novo centro de alta resolución. E tamén é posible recuperar a atención primaria, porque é un elemento fundamental. Sabemos que para a privatización a primaria non interesa. O que interesa é a enfermedade, porque opera cartos. E a atención primaria non xoga en ese terreno. A atención primaria o que teria que facer é potenciar a saúde da cidadanía. E a atención primaria non interesa, está sendo descapitalizada. Temos probas aquí ao lado de centros de saúde de onde queren quitar profesionais. Teñen previsto quitar todavía máis. Desde a xerencia di que queren reordenar. E non só que decimos é o que temos que poñer en valor a atención primaria. Temos que ter capacidade de resolver directamente a maioría dos problemas para que a xente non teña que chegar nin as urgencias nin as consultas dos hospitais. Pero eso todo é posible se todas e todos decidimos facer o posible. Por eso, o chamamento é a cidadanía. Temos que ser, en esta alianza entre os traballadores da sanidade e o conxunto da cidadanía, que é a plataforma Só Sanidade Pública, temos que ser quen de mobilizar a xente para que tome conciencia de que está na súa man mudar esta realidade. E como é posible, pois unha forma de facelo é participar na manifestación do 12 de maio. E aí pedimos no cartaz o rescate para a sanidade pública do Meixoeiro e do Álvaro Cunqueiro, como unha forma de pedir que eso se rescate para a sanidade pública, porque o que queremos realmente é rescatar a nosa sanidade pública, e sin eses dos hospitais sería imposible. Por lo tanto, pulando por ese rescate que, insisto, depende de nós, está na nosa man, se o facemos, se nos mobilizamos, será posible recuperarlo, e por que pedimos o vosso apoio e a vosa difusión da manifestación do 12 de maio. Moitas gracias pola invitación a estar na presentación do libro, na plataforma autor. Quero mostrar a satisfacción polo reconhecemento do libro, pola reunión, e felicitar a Pablo por facer esta labor de divulgación, de investigación, de tratamento integral. Bueno, facer o libro, estar na coordinación, é unha especie de purgatorio para o purgado do xerto neto. Pero esa parte se pode facer de diferentes formas. Bueno, tan importante a sanidade pública. Si efectivamente eu formaba parte do Consello de Ministros presidido por Felipe González, que foi o que fixo este gran lanzamento da sanidade como un dereito irrenunciable de cada un dos cidadáns, dos españoles, e que cambiou a visión do que entendíamos por a sanidade pública. Pasou a ser este elemento central, que impregnou de tal modo a sociedade que se convertiu en irrenunciable. A pesar dos intentos continuos e permanentes, os cidadáns decidimos de forma tamén permanente e continua, con gran intensidade, ser capaces de decir que non se acepta, nin tan siquiera a disminución da calidad, porque a saúde é un dereito central, fundamental. É un dereito que impregna todas as posicións, pero é un dereito que está sempre, como todos os dereitos sociales, sometido a ataque. Isto require de, primeiro, coñecemento de as funcións, de como se está facendo, de que forma. E esa é unha parte da investigación, o primeiro dos vectores,
que son os profesionales, os técnicos, os investigadores, os que nos van trazando a senda máis científica, de que non somente a sanidade como dereito inalienable, como función pública, establecida do público, é a que proporciona mellor os dereitos, senón que é, ademais, a que o proporciona de maneira máis eficiente, ya que non está suxeto aos avatares das crisis económicas. O segundo é a propia dimensión da calidade asistencial. A sociedade reclama cada vez máis e mellor sanidade. Non nos conformamos con a sanidade que tiñamos fai un ano, fai 10 anos, fai 15 anos. Queremos e demandamos de forma permanente unha mellora na calidade asistencial. E esta é unha cuestión que co desenvolvemento da propia democracia se fai cada vez máis presente e máis irreductible. É un valor indiscutible da sociedade no seu conxunto e de cada un dos ciudadanos. E isto que está impregnando esta movilización en tantos lugares de España, tanto desfile de batas blancas, profesionales que, como os seus propios méritos profesionales, pero tamén humanos e políticos, fan de a sanidade un vector presente de forma permanente nas cidades, nos povos, en toda España. Pero o adicional ten que ver con lugares concretos, porque a sanidade, que é un dereito transversal, despois ten plasmaciones concretas. E as plasmaciones poden ser mellores, regulares e pésimas. E en Vigo nos tocou a pésima. En Vigo nos tocou o peor dos experimentos. Nos estaríamos felices, Pablo, con ter unha sanidade como Coruña, como Santiago, como Lugo, como estaríamos felices, pero non a temos. Temos un experimento dun hospital privado que está resultando peor que a peor das previsións máis pesimistas na peor das pesadillas. O peor que podíamos imaginar está porque é un cúmulo estructural dun modelo que sabíamos a onde conducía que os recortes e as estreiteces son a forma normal de funcionamento, porque funciona en torno a unha empresa privada, unha UTE, e quen dirixe o Hospital de Vigo é unha xerente nomeada por unha empresa privada. E isto é o que dá lugar a todo o que está pasando. Xa sabíamos o que iba a suceder, xa fomos sendo testigos en esta cidade, por a propia iniciativa de tantos e tantos profesionales que nos iban contando primeiro de a propia plataforma, a visión global, e o que sabíamos que constituía por estudios de expertos en sanidade, dos riscos inherentes e da deficiencia estrutural. É un modelo estruturalmente perverso. É un modelo que conduce inevitablemente a mala calidad aos recortes e a ausencia da atención sanitaria. Eso sabíamos, pero cando se foi establecendo no concreto, empezou a haber unha verdadeira cascada de profesionais que iban denunciando que o despacho do alcalde foi o lugar presente de permanencia todas as deficiencias que iban aparecendo no propio trazado do hospital. E así empezaron a aparecer os que nos decían de ausencia de laboratorio, e que o laboratorio se iba a sentar por razones explicables, debido a esas perversiones do modelo, fora do propio hospital. Porque non se poden compatibilizar o hospital privado con o laboratorio público, que tenga a versión de ser privatizado de forma adicional en outras condiciones e outros espacios, e por tanto non podía coexistir. Pero despois fomos sabendo de a propia estrutura, da propia ubicación, de unhas urgencias que se iban a colapsar tan pronto empezaron a funcionar porque eran claramente ineficientes, e toda esa deficiencia de trazado médico-sanitario formaba parte do coñecemento normal desta cidade. Por eso había unha tan profunda resistencia, admitir. Por eso, desde ninguna instancia ciudadana se aceptaba que fora a aparecer este modelo experimental pero definitivo en Vigo. Pero a realidade superou todo o que podíamos pensar. Porque a realidade fixo que cuestiones que pensábamos que se podían resolver, o catering de comida, significara que o despacho do alcalde se chea de protestas de xente que pasan sin comer, que sencillamente non comen, e que me contan que non comen porque non é posible comer aquela comida. E isto forma parte do hábitat que esta cidade está vivindo de forma permanente.
forma parte a desatención que había inicialmente con aquelas colas estrepitosas para poder pedir cita, porque formaba parte da deficiencia estructural. Non eran anécdotas casuales, non son anécdotas casuales, son partes dun modelo perverso que conduce a eso. E apareceu a gota que colmou o vaso da paciencia de todo este territorio, 560.000 personas, efectivamente, que foi o aparcadoiro. Os aparcadoiros, que para os non adentrados en esta cuestión son un factor colateral, se convirten neste modelo en un modo de pago no hospital. En as contas estruturales do propio hospital aparecen ingresos millonarios dos aparcadoiros que son unha concesión adicional e unha parte adicional de recaudación. Ese hospital está lexos do núcleo urbano, non ten aparcadoiros no seu entorno, non ten forma de aparcar, é obligado a utilizar o aparcadoiro público. E nos tomamos a molestia de facernos con unha tarifa de aparcadoiro de urxencias. Está ali, xusto frente de urxencias. E sumamos 64 euros ao día. Aparcar un día en urxencias de Vigo, no hospital, costaba 64 euros. E nos tomamos a molestia de ver canto costaba un día no aparcadoiro debaixo do de personal. 26 euros ao día. Isto é un sistema de copago terrorífico, porque non hai ninguna posibilidade alternativa. Non existe un aparcadoiro, por agora, ou en breve, non existe ningún aparcadoiro que permita aforrar ese copago. Pero é un copago certamente notable, porque significa que en visitas, en idas, en vidas, se vai ao copago de verdade. Pero a xente, ademais, como non come, isto se volve todavía máis perentorio. Tes que ir á cafetería, está na cafetería, outra concesión adicional, e o hospital está feito para pagar. E este é o modelo. Este é o modelo que nos tocou sufrir en Vigo. Un modelo de carencias notables que despois se estende efectivamente ao mexoeiro. Despois ven a segunda derivada, que é a ausencia de atención no mexoeiro, porque o mexoeiro require dunha gran reforma, pero non é compatible con pagar ese inmenso cano que se ten que pagar no Hospital de Vial de Valladolid. Non son compatibles os modelos. Así pois, temos unha situación dramática. Pablo, dramática, que ti coñeces tamén como eu, pero que nós vivimos na nosa propia situación. Porque, sabedes que sucede nesta cidade? Hai temor a ir a ese hospital. E isto é o máis dramático que pode suceder. Que a xente teña temor de ir a un hospital, porque non sabe o que va a pasar ali. E como non o sabemos, entrou o temor, porque temos todos os avisos de tantos expertos, de tantos profesionales, de tantos médicos, de tantas enfermeiras que me veñen a ver de forma continuada, dos riscos sanitarios. Pero despois hai os riscos de toda a logística do entorno, pero despois hai o risco do propio aparcamento que se converte en un dos grandes obstáculos de normalización de un hospital. E esta é a realidade que estamos vivindo. Esta realidade que eu vivo cada día. E cando vou ao hospital, un familiar, unha persona, vou a facer unha visita, me atopo toda a xente que está ali que nos dice que o temos que arreglar. Que se converte en un clamor, o clamor das manifestacións, pero o clamor diario de tanta xente que lle transmito ao alcalde que isto non pode continuar desta forma. Por eso non vamos a arriar a bandeira. Nós, dentro do goberno, non vamos a arriar a bandeira do rescate do hospital. E como temos corda para o rato, me refiro como goberno, corda para o rato, porque vamos a estar este, o seguinte, o outro e o outro, pois non vayamos a arriar a bandeira durante moitos anos. E isto significa un inmenso coste político para o que pretende estar en o hospital. E vamos a decirlo con nomes para Feijóo. Isto é un inmenso coste político. E ao final, este hospital se vai a decidir na política. Se vai a decidir nas eleccións. As manifestacións, as movilizacións e todo o que facedes, vigueses distinguidos, por certo, é de gran mérito. Pero a importancia é a política. O maior disgusto de Feijóo foi saber que a candidatura que eu representaba arrasou en esta cidade. Porque sabía o que lle viña encima en términos do hospital. E vamos a continuar en esa dimensión. En a dimensión de que
vai a ser unha demanda permanente durante anos hasta que se resolva, sexa este goberno ou sexa outro. Porque se o goberno cambia, lle seguiremos exigindo o rescate. Eu confío que todos os grupos políticos acudan ás eleccións dicindo que van a rescatar, pero que sepan que vamos a exigir, que sepan que non valen discursos de non hai recursos, goberna a esquerda e temos que aguantar sin rescate. Non vai a valer. O goberno que tome o relevo ten que facer o rescate, pero ten que fazer máis, ten que facer a recuperación do mellor, que é a segunda pata desa sanidade. Por tanto, a rescatar o hospital hai que incluir o tratamento sanitario que corresponde no hospital Meixor. Pero hai que fazer máis, non vale iso só. Hai que poñer o hospital, o laboratorio onde corresponde. Hai que ampliar o hospital. Non chega con rescatalo. Non chega. O hospital se quedou en un microhospital con respecto ao que pensábamos e ao que se nos dixo. Eran 1.400 camas e ao final hai 800. Cama para arriba, cama para baixo. Non, non. Vamos a exigir esa ampliación. Por tanto, que se rediseñe o conxunto do hospital para ter o que esta cidade require. Esta cidade e o territorio. Porque somos 560.000 personas que reclamamos calidade na asistencia sanitaria. Pero Vigo, falando de Vigo en concreto, da cidade, queremos atención primaria. Queremos os centros de saúde que estaban comprometidos e que nunca se fixeron. Non só non fixeron os 5 que estaban comprometidos, sino que pesaron moito. E vamos para atrás. En vez de ir para diante, vamos para atrás de forma permanente e continua. Nos atopamos en algo tan esperpéntico como haberlle entregado á Xunta de Galicia o solo para construir o Centro de Saúde de Bouzas, e ali está, cheo de siglos, de adorno do feísmo, e nunca máis saímos deles. Polo camiño pecharon outro, e, por tanto, alexando os centros de saúde, os centros de atención primaria, alexándoos de onde están os ciudadanos, e obligando aos perpentos dos grandes desplazamentos, de aglutinamento nos que se asisten, en suma, unha situación inasumible. E non a vamos a subir. Non vamos a estar porque nos asiste a razón da teoría, nos asiste a razón dos dereitos, nos asiste a razón do cálculo económico e nos asiste a razón da política. Nos asisten as 4 razones que nos dan a fortaleza para aguantar. E isto pode que sexa largo posible. Se vai a decidir no mes de novembro. No mes de novembro se decide se vai para 4 anos máis ou se temos que empezar a recuperación desta estrutura sanitaria en este territorio. Eu confío que iniciemos xa en novembre a recuperación do hospital como hospital público. Confío en eso. Pero tamén quero decir que continuarei na batalla tanto se se cambia como se non se cambia. É unha advertencia a navegantes. É unha advertencia aos que están, que vamos a continuar, pero tamén unha advertencia aos que poden chegar. Hai que ter recursos para rescatar este hospital. Hai que buscar recursos para rescatar. Por tanto, nos programas electorales, eu vou a pedir como alcalde, quero ver o cálculo de que se vaya a rescatar. E o compromiso de que se vaya a rescatar. Porque é tan importante eso como a voluntade política. Queremos a voluntade política para a concreción. E non nos vamos a quedar por debaixo disto. Non estamos exigindo máis que aquilo que os dereitos nos otorgan. E nos dereitos é sencillamente ser en isto, en fútbol non queremos, pero en isto sí, ser como Coruña, ser como Santiago, ser como o resto de Galicia. E tan importante é que en elo vamos a continuar. Eu agradezco moitísimo esta ocasión de estar aquí, porque quero deixar distinto. Goberne quen goberne, exigiremos o rescate. Goberne quen goberne. Se goberna Feijóo, sabemos que non vai a facer. Xa sabemos que non van a facer. Se cambia o goberno, o vamos a exigir. Seguramente vendrán todos con a vocación de facer, pero que sepan. Que sepan. E aviso a navegantes que sepan que o vamos a exigir. Non valen promesas que non se leven adiante. E menos con a sanidade de Vigo, co hospital de Vigo. E
Isto é a satisfacción deste libro, por certo, moi ben editado. Pude ler un artículo de algúns amigos porque, claro, como o libro na man, eu fui directamente que falaba de Vigo e de os amigos que estamos en isto, que leín a parte que tiña que ver co Hospital de Vigo, debo decir que esta parte a comparto enteiramente. O resto, supoño que tamén, pero se alguna discrepancia habrá con o libro, pois xa diré. Moitas gracias e parabéns por estar aquí. Só unha última cuestión. Estamos en un lugar solente. Este lugar era o Salón de Plenos do Concello na República. Aquí se facían os plenos do Concello de Vigo con Emilio Martínez Garrido, do alcalde de Vigo. De aquí foi sacado e foi asesinado. Por iso este lugar é moi solente. E por iso nos gusta que as importantes reuniones, e esta é, se celebren aquí. E chamamos a Casa da Cultura, porque ahora ten ese cometido, pero este era o Salón de Plenos do Concello Democrático de Vigo na República con Emilio Martínez Garrido, asesinado polo fascismo no ano 36. Viva a República. Moitas gracias. Venga, gracias. Gracias.